Shi Dejin naceu en 1923 en Sichuan, China. Comezou a debuxar aos 5 anos e estudou arte na Escola Nacional de Guangzhou, onde coñeceu o seu mestre e principal influencia, Lin Fengmian. Visitou Estados Unidos e Europa e finalmente instalouse en Taiwán, país que foi a súa principal fonte de inspiración, coas súas paisaxes, a súa arquitectura e as súas costumes. A pintura de Dejin é diferente á da China tradicional. En gran medida, a súa maneira de expresión está occidentalizada e incluso influída polo pop art e a arte óptica. Embargantes, a sensación e o efecto das súas obras reflexan a linguaxe visual oriental, caracterizándose polo tono lírico das súas acuarelas e unhas atmósferas exóticas para nós, que nos impregnan a idea da beleza e a cultura oriental.